Ainda non chamou naide de... Como é? Espera, non sei. Canicouba. A Canicouba. Buah, é que parece tenista rusa que ganou 2 Wimbledons, eh? A Canicouba, aí, como xoga a Canicouba. Vale, Mon, a quen se gañou hoxe o dereito a facerse unha foto con este sinvergüenza? Marga. Sí. Que bonito nombre, Marga. Porque ten unha historia maravillosa. ¿Ah, sí? Sí. Vas-me a contar o qué? Sí, queres que se conte? Quen é Marga? Marga... Non me digas, no, contame a historia primeiro. Vale, pois mira, Marga... Que pasa? Vamos a ver. Que cachondeo é aquí? Que pasou? A Marga faltalle unhas pezas de arriba. Pero eso... Espera. Pa que se meten peleas? Faltalle unhas pezas de arriba. E estaba co rollo dos implantes. Porque está co... Sí, pero ainda non... Ainda non lles puxeran. Porque eso pasa un tempo, primeiro quítanche, e fancho molde, eso, eu puxen, E como sabía que iba a dar Robert, a semana pasada fui ao dentista, para que lle fixera un molde, para vir guapa, joder. Un provisional. Claro, sí. Eso é terrible, o provisional, Pois tela ali a Marga. No, eso non lle queda ben a naide. Non, na saques. Pois aí la queda bastante ben, No, prefiero non velo. No. Pero, no. Ostras. Mira. No. Pero no. Eu tuve durante un mes ou así os provisionales, fun á casa e dixo miña mai, quítate eso da boca. Pois tendes provisionales. Escupe. Pero podemos piselalas, se queres. Facemos unha foto piselada. Pero quedanlle ben os provisionales? Sí, non, quedanlle ben, Pois entón que non collo os outros xa. Veña, Marga. Dadlle un aplauso a Marga. Vente para aquí, Marga, cariño. Mira que ben. Unha maravilla. Cantos implantes son? Non sei. Canto vai salir a... Non sei. Canto vai salir a... Está en canto está o implante? En 1000 e pico. É pico. 1800, sobrino. Eu xa tomaba sopa e... Me faga rir, Pero non che fixo un presupuesto, sí? Sí, pero non me faga rir. Pero canto é o presupuesto? Moito. Non lle faga rir, dice, non lle faga rir moito, porque igual lle cae. Tamén. Tamén. Non quería ela. Que son os de arriba? Todos. Ti faime rir, No, a ver, no. Os dentes hai que ter polo menos a mitad. No, sí. E entón agora estás co provisional. Sí. E cando che van poñer o definitivo? Antes de Navidades. Home, po marisco, Claro. Normal. Sí. E iso que pagas? Todo xunto ao final ou pagas primeiro? No, vamos pagando pouco. Pouco a pouco, xa lle dixeche, pouco a pouco. Este ano un pouco, po ano que ven outro pouco. No, cando che os quitan, unha cantidad. E cando che poñen profesional, outra. E cando che rematan, o que queda. Bueno, pero fíxate ben, a boca é máis importante que a cabeza, a boca... Sí. No, en serio, Ahora que non caiga. No, estás ben. Como caiga. Vale, pois se la merece a foto, Home, por favor, Marga, tes un móvil aí? Pero o provisional non che os cobra. Sí. No, cobra chos igual. Hombre. No, como che... No, no. na factura ven todo, tú. O provisional tamén? Pois non estás sin eles. Veña, vamos a facer a foto, Marga, sorríe. No. Marga, fai o que queira, da igual, sorríe. Aí está. Aí está, Marga. Aplauso para Marga. Gracias, Marga, cariño. Roberto, un abrazo. Hai que poñer os dentes, Vamos con primeiro sketch, sí. Hai unha chamada de Canicouba. O cura, xa verás, o cura de Canicouba. Hai cura? Sí, Don Benito. Don Benito, é bueno, É moi bo. É moi bueno, Don Benito. Hola, boa noite. Buenas noches. Quen é? Eu chamome Laura. Como? Laura? Laura. Onde vives, Laura? Eu vivo en Canicouba, desde fai 11 anos xa. O sea, confírmase que existe Canicouba. Existe. E temos dúas festas. A próxima este 26 de novembro, San Esteban da Canicouba. Hai festa? Canto sodes? É unha parroquia? É unha parroquia do Ayuntamento de Pontevedra, si pertence a Pontevedra. Somos unha parroquia. E canta xente vive máis ou menos na parroquia? Non teño nin idea, pinda somos, e ainda montamos a boa festa. Vivir pouca, non, a maioría traballa, non? Tamén traballamos, vivimos pero traballamos, aquí temos moi ben, moi tranquiliño todo. Tú conoces a Don Benito, o cura? A Don Benito o cura? Pois non. Vou pouco a misa, a verdade.
Eso des 4 gatos en Canicova e non vos conocer... É que van estos cancos gatos a misa. Pero onde está Canicova? Por onde hai que ir? Eu desde aquí... Hai que ir carretera, a pola carretera de Pontevedra hacia Arcade, pero por arriba. Espera, Pontevedra... De Pontevedra a Arcade. Si sales de Pontevedra para Nacional 550, colles o desvío que pon a Canicova, todo para arriba. Pero hai unha carretera que vai de Pontevedra a Arcade. Temos unha autovía agora, E pa que? Pois para chegar antes. Hai que vai a Vigo. A que vai a Vigo, sí. Xa salindo de Galicia. Vale. Mais ou menos, por arriba, por arriba. Hai algún bar ou unha taberna? Non, bares non temos, somos xente sana. É que iba a dicir, a semana que ven vou eu a Canicova e tomarlle unha nunha taberna. Ven o 26, que son as festas aquí. Pero 26 de que? De decembro. Son as festas o 26 de diciembre. O 26 de decembro, San Esteban da Canicouga. Temos outros o 3 de agosto. Se te ven mellor, pois o 3 de agosto tamén podes vir. Bueno, pois vou, co 26 tamén... Hai que celebrar, pois, Noite Boa, Navidad e San Esteban da Canicouga. Vale. Logo xa descansas ata a fin de ano. Vale. Pero hai festa de orquesta e todo? Con orquesta e de todo. Temos empanada, charanga, temos de todo. Ti ven. Vale. Chámame para a semana para recordarme, porque igual me lío. Mándate un WhatsApp. Gracias, Laura. Pico. Oye, pues era verdad. ¿Conócela, Laura? En este momento... No. Vale, vamos co primeiro sketch da noite. E por onde sale Eva Iglesias? Polas escaleiras. Isto é o dos pais, non? Sabe que agora o dos pais, bueno, é espectacular. Isto cambiou moito. Hai algo que xa lles chaman os pais, as nais, helicóptero. Que quere dicir que andan encima do fillo seguido sobrevolando, encima do fillo, cuidando para que non lle pase nada, para que non se aburra, para que sea feliz. Que sea feliz. Vale, antes era distinto. Ahora parece ser que van os pais incluso á universidade a mirar os exames dos fillos. Mirad o cartel que tuvo que poñer a Universidade de Granada. No se atiende a padres. No se atiende a padres. El alumnado es mayor de edad. Vaya cartel, no se atiende a padres. Precioso. Conste que o cartel máis bonito que vi nunca foi aquí no Hospital de Santiago, nas analíticas, onde recollen as muestras de orina e nas analíticas, había un cartel que poñía: el bote de las muestras de caca no hace falta llenarlo. Sí. Oh. Conócese que aquelo viña a tope, pechado. Vaya aí duro. Vale, vamos falar dos fillos, vale? E desto da universidade, dos exámenes e todo isto. Está lista, non, Eva? Venga, o aplauso grande para a grandísima Eva Iglesias. Sí. Dime, Mari Carmen, dime. Sí, xa sei que quedamos agora. Sí. Estou chegando á cafetería. Sí. No, Mari Carmen, non estou na casa, xa estou no coche. Estou chegando. En 10 minutos estou. Que estou no coche. Sí, en 10 minutos xa estou aí. Vale. Veña. Que? Ah, que estás chamando ao teléfono fijo. Vale. Bueno, pues nada, eso, que ao final non vou, vale? Venga, chao, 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 chao.
que me acaba de chegar unha cousa, espera. Que non te me toques! Pero somos matrimonio, tenemos que dar un beso pola mañá. Que acaban de chegar as notas do... Xa solucionei o tema do de Navidad, de fin de ano, de teus pais e tal. Acaban de chegarme... Pero espérate, xa solucionei o tema que tiñamos lío onde vamos cenar en Nochebuena, onde vamos en fin de ano. Pa que naide se cabree que todo o mundo esteña contento. En noite boa, ceamos aquí os dous solos tranquilamente, vale? E en fin de ano, cean na súa casa teus pais tranquilamente. Vale? Así, todos tranquilos, todos contentos. Queres deixar de romperme a cabeza porque me acaban de chegar ao móvil as notas do teu fillo? Mira isto. Que pasou? O nené Que? sacou un 3. E é moito ou pouco? Como que é moito ou pouco? E? O nené ten altas capacidades, Alberto. Dices tú. Como digo eu? Que ten altas capacidades, dilo ti, que ten altas capacidades, ten altas... Pois igual son tan altas que non lle chega a elas, do altas que son as Alberto, capacidades. por Dios. Hombre, chaval, é medio tonto o que... A ver, que pasou? Temos que ir falar co profesor. Que temos que ir falar co profesor. Pero como vamos a ir falar co profesor se o chaval está estudiando física na universidade? E que pasa? Non somos os primeiros que van falar co... Ah, no? No. Ah, non é lo que foi... Rosado Cuarto. Ai, Rosado Cuarto foi falar co profesor da universidade. Sí. E que estudia o fillo? O fillo estudia filosofía. Ah, non lle gustan os cartos. Sí. Vale. E suspendeu unha. Vale. E que lle pasou ao fillo de Rosa? Suspendeu existencialismo. Suspendeu existencialismo. Suspendeu existencialismo. Correcto. Que pasa, que non existe elo? Cala a boca. E Rosa foi falar co profesor. De existencialismo. De existencialismo. Rosada peluquería. Rosada Cuarto, sí. E que lle contou ao profesor de existencialismo? Pues non sei que lle contou, pero o profesor marchou para casa con depresión. Home, normal. Pero ela foi ali. Como estará Rosa? Como estará Rosa? Venga, hombre, por favor. Eu dixen ao chaval, escolle unha carreira que sacaras boas notas no instituto. E el colle física, porque pensou que era educación física, que era gimnasia. Pero non, é física. Vamos a ver. De que era o examen? De física cuántica. De física cuántica. Pues mira que non sabes tú de física cuántica. Por favor. Pero o noso fillo estudia física cuántica. Sí, estudia física. A onde chegará? A onde chegará? Porque un que era porteiro dun puticlub chegou asesor do ministro. A onde chegará este estudiando física cuántica? ¡Por! ¿Dónde chegará? ¿Dónde chegará o chaval? Cuántica, eso parece mexicano. Cuántica, anda, cuántica. Se ¿A que está suspende. estudiando cuántica? Se suspende para o ano cobran doble a matrícula. Ándele para allá. Oiche, No, escoitei que esta a universidade Universidade de Boa. é das mellores que hai. É buenísima. Que teñen uns métodos de ensino Sí. os máis modernos que hai. A Universidade Moderna. Unha modernísima. Eso é moi moderna. E que non se volva a repetir. Cuarta. E non me volvas a dicir que o bosón de Higgs está baleiro. Hola. Hola. Hola, tal? que tal? Alberto. Oh, pero é usted.
Hombre, conocido ahora mismo. Quen? É ou non é? Son. É quen? Que non vai ser, é o de cifras e letras. O mesmo. É o de cifras e letras, sí ou non? O mesmo. É o de cifras e letras. Como engorda a televisión, señor Paco Lodeiro? Como engorda a televisión? Engorda, A televisión hincha as persoas. Son o profesor Jorge Mira. Jorge, mira, o que cambia a hora dos coches. Oh, sí. E vostedes quen son? Nós queríamos revisar un examen. Sí, para revisar un examen. A revisión, vogal, era consonante, vogal, consonante, vogal. Cala a boca, Alberto. Vogal, consonante, vogal. Alberto! Sí. Desculpe, pero é que non me soa de velos pola facultade. Están matriculados. No. Non é para nós. No, nós no. O noso fillo. O noso fillo, Nené Rodríguez. Sí. El. Hai un error na nota. Moi mala nota. Hai un error Pero aí. moi mala nota. Tan mala que parece unha nota necrológica. Do mano que é. Home, Sí. Nené Rodríguez. Nené. Sí, Nené. Precisamente, Chamas así, nené, como se xogara no Palmeiras. precisamente teño aquí o seu exame. Pois pon un 3, sí. Sí. Díxame a min que faleu con el, falando. Eu viñamos falar con usted con toda a educación do mundo, porque eu creo que falando como se entenden as persoas, verdad? Habendo un diálogo, padres e profesor, aí ten que haber un entendimiento, non? Entón eu quero lle dicir con todo o cariño do mundo que ou lle aproba o chaval ou eu rebento a hostias. No, falaste ya. Creo que son palabras que pode entender calquera. A ver, eu entendo que se preocupen polo seu fillo, pero non lle vou subir a nota. Tampouco flipe tanto porque eu cando entrei fijéime na cuenta que hai aí e isto está sin resolver. Isto está sin despejar. X. Quer dizer, aquí non hai resolución. Onde está X que vale X? Está sin resolver. Por qué? Pois ten razón. Ah, que pasa aí? Por moito que o intentamos, non somos capaces de resolver o paradoxo de Dickinson. O paradoxo de Dickinson. De Dickinson, joder. Dickinson tamén, se atender o que tiña que atender Dickinson. Sí, porque unha vez que X é PX, claro, é unha mezcla, a X e a P é JB con hielo, non? Sala aí. Claro. Moi difícil. E que pasa co paradoxo de Dickinson? Que pasa? O paradoxo de Dickinson Paradoxo de Wiki. paradoxo é un problema matemático moi complexo Moi complexo. ao que ninguén lle atopou solución. Eso é porque non foi ningunha nai, porque se vou eu encontro ya. A ver, non é por faltarlle ao respeto, pero nesta facultade versamos con conceptos físicos moi profundos e moi abstractos, como cuásares, como púlsares, como buratos negros. Alberto. Que dime tonto. Non me fale de buratos negros que temos unha casa. Pero como vai ter un burato negro na Temos casa? un burato negro na casa, concretamente dentro da lavadora que me chupo os calcetís. Metemos os calcetís e de cada 5 ou 6 calcetís que entran, sálvanse 2 ou 3 na máis. Xa vou con cada pé pa un lado, como a Andy Lucas, cada un pa un lado, sabe? Xa me van os pés completamente distintos. Listo, xa está. Como? Non pode ser. Quitou as gafas Acaba para ver... de resolver. Perdón, quitou as gafas para ver millón. Sí. Acaba de resolver o paradoxo de Dickinson. Hai que chamar a Estocolmo. Vai ser a próxima premio Nobel. Non vai ser premio Nobel porque non se centra en nada. Antes estaba con Zumba, ahora premio Nobel. Non se centra nunha cousa. Bueno. Pero eu... Pero como pode resolver o paradoxo de Dickinson?
Eu que sei, a ver, eu fui lendo libros de física da biblioteca para axudarlle ao nene cos deberes. E entón... Pero como? Como lle vai axudar se é un adulto? Se pode axudar cos deberes ao cativo. Se pode, non, non vou poder. Pude parilo, eso que era unha ballena para un becerro, pesou 5 kilos. 5 kilos e medio, eh? Sí, madre sí. que lo parió, non vou poder axudarlle cos deberes. Sí, sí. A ver, Vai a probar ou non? É que, aínda que lle suba a nota, Sí. o traballo de robótica está collido con pinzas. Non yo creo eu eso porque o traballo de robótica estivo sendo supervisado por seu pai. Eu personalmente axudei a facer o traballo de robótica, prácticamente fixen eu. Correcto. Traballo de robótica espectacular, non?